¿Qué tal, señoras e señores? Son as 6:33 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no Voltas co Prato, que moita xente di ai, non vos sigo aínda nas redes sociais, non lle digo a follow. Mal, señora! Mal, señor, moi mal. Hai que seguir o Voltas co Prato. Aí están todas as receitas que facemos todas as tardes maravillosas e que fan dúas persoas especiais. Que pasen, por favor, Xulia e Begoña. Un aplauso para eles. Especiales. Especiais sodes. Eso sona... Especiais sodes. Sodes especiais no meu corazón. Especiais. No, normal. Está arreglando. No, eu quero-vos. Aí no fondo de todo, cando xa non hai máis abaixo no burato do corazón, cando está todo negro... Estamos nós. Vamos a ver que nos trae. No, mira, eu quero-vos como se quere tirar un no pozo do Purín. Mais ou menos. Mais ou menos así. Vale, chiu, non che vale, Begoña. Que lle vou facer? Non, xa sabedes que vos quero moito. E hoxe, como estamos a luns, e ademais creo que é o programa 126, o sea, 226. Xa está. 226. 225. 25. É imposible. 220. É imposible. Ah, sí, é verdad. Teño aquí apuntado. 225, pode ser. Sí, pois 225. Hoxe que é o 225 vamos facer algo moi especial. Imos ver que nos trae Marisol da Trepa. Son Marisol da Trepa, a mãe de Begoña. Teño un microondas xa hai moitos anos e só nos le sirve para cantar o leite. Quero que estes cociñeiros me enseñen a facer unhas recetas que me sirvan para cociñar e para comer saludable. Un bico. Marisol da Trepa, Empezamos mal. a nai de Begoña. Sí. Hoxe está con nós, no Voltas co Prato, Xulio? Se dixen que empezamos mal. E pretendes gañar? No, a ver se empato. Bueno, é curioso porque Marisol quere cociñar con microondas. Quere aprender a cociñar con microondas. Sí. Microondas. Ondas. Ah, que é verdade que a xente tiñalle moito medo ao microondas polo tema das ondas. Pero non ten nada de malo. Si están dentro da caixa. Home, sí. Fora da Claro. caixa, pero dentro da Tengo caixa. mismo riesgo cun móvil. Exactamente o mesmo. O mismito. E ti andas co móvil todo o día. E andas como móvil todo o día. E o microondas En sitios peligrosos. E o microondas está na cociña. O microondas está na cocina, está ali quieto. Aí está quieto. É super práctico. É moi É práctico. super rápido e deixache moito tempo libre. Can non cantou o leite no microondas ou fixo flocos de millo, O fundeu o queixo de ou arzúa. fundeu o queixo de arzúa como a min, que fixen moitas veces. Moita xente, seguro, nas súas casas. Moitas Por cousas se poden Moitas facer. cousas. Peixe, por exemplo. Bueno, peixe xa... Sobremesas. Eu vou cociñar peixe. Eu tamén. E vou facer unha sobremesa tamén. E eu vou facer un huevo. Mira, a ver, xa, stop. A ver, por partes. Ti vas facer peixe Eu con ovo cociño peixe e un huevo. no microondas. Sí. Tú, por exemplo, vas un día e dices ai, quero facer unha ensaladilla. Pero faltan os huevos, olvidéme de cocer os huevos. Bueno, por meter no microondas que tardo pouquísimo. Un minuto. En serio? Claro, É que sí. fago eu cocendo durante moitos minutos no... Tú fundo o queixo. Vale. Xulio Mato. Pois mira, eu fago un salmón, que é outro peixe tamén, unha papillot, e fago un biscoito. En 3 minutos. En 3 minutos. Lévame máis que co huevo porque leva máis ingredientes. Xa. Vale, salmón papillot e un biscoito. En 3 minutos. Pois, señoras e señores, cociñamos con microondas. No a Voltas co Prato. A ver que pasa hoxe, queden na galega. Vamos con Begoña Vázquez, veña, tira palo. Que maravilla, Cociñando con microondas, can se lle conte, de verdad. Vamos alá. E ainda por riba, eu son un mal neto, porque miña avó outro día fun xuntela e díxome, escarallouseme o microondas, non me quenta o leite. Tesme que traer outro. E olvideime de levar yo outro. Pois xa sabes o que tens que facer. E roubar do programa. É así. Bueno, entón, tes aí unha pescada, non? E unha pescada. Vale. Bueno, deslomar, isto se queres poden xa deslomar na pescadería. Ajá. Pero bueno, a min gustame moito deslomar o peixe. Pero escoita, por que tú a nai quere que lle enseñemos a cociñar con microondas? Non sabes dicirlle ti, mamá, daslle así, xa está. Claro, ela sempre me dice, porque eu durante un mes estuve solamente cociñando con microondas. E fixen de todo, pasta, tortillas, de todo, facía de En todo. serio? Sí, en serio. Sí, en serio.
Só tiña microondas e unha nevera, así que non había... Ou facía lume cas portas ou non había outra historia. E con microondas durante un mes cociñando. Sí, entón aprendí moito. O sea, podemos dicir que eres experta na arte do microondas. Bueno, experta, ao mellor non, pero bueno. É moi fácil de usar, eh? Sí. E sempre Dalle a temos... roda, clean, e xa está. Sempre temos aparcado aí, bueno, hai que saber tamén cuánto tempo... Hai microondas que xa traen recetas, eh? No, e despois tamén depende da intensidade, non? Porque lle podes poñer máis ou menos intensidade. Sí. Hai cousas que podes facer co grill, carreixa, non? Exactamente, carreixa esa que trae. Carreixa que trae, bueno. Hai que ir Exactamente. aprendendo pouquiño a pouco. Estamos aprendendo a limpar unha pescada con Begoña Vázquez, eh? Mira, agora vamos... É moi fácil de usar. Eu o que vou facer é... En 8 minutos vou na cociñar. Primeiro voulle dar 4 minutos a temperatura media, o que pon a volumen medio. Voulle botar un pouquiño de auga no fondo, así. Vou poñer a pescada. Coa pel cara abaixo. Coa pel cara abaixo. Voulle botar un pouquiño de sal, así. Un pouquiño de pimenta. E un pouquiño de aceite. Juan, por favor, que chama a xente da casa, eh? E que nos conte se fai receitas con microondas 664-483419. Non queremos que nos digades, non, eu quento leite, xa sabemos. Mira. Eu tamén quento leite, non? Claro, tamén canto leite. Todos cantamos o leite no microondas O ou alguna auga, vez, ou claro. auga para facer un té ou... Pero hai moitas cousas que podemos facer. Pero podemos facer moitísimas cousas, así que queremos sabelo. 664-483419 e recordade que repartimos cartiños como todos os días, 50 euros dunha vez e 50 doutra no a voltas co prato. E agora, mira, E agora aquí? isto podemos facer con calquer pescado, Bueno, eh? colleches... Fil. Film. Vale, fil, mira. Por que é importante o Pechei film? no ben, porque vai crear aí vapor dentro, vai se cociñar dentro. Hai xa uns utensilios que se comercializan agora, que son así como uns tapas que xa veñen preparados para cociñar no microondas. Todos temos o Si non papel o temos, film na casa. papel film e un plato normal e corriente. Ora, pinchámosle así un pouquiño. Facemos buratos como os criollos. Exactamente, uns pequenos buratos. É verdad. Fixaches moito churrasco, eh? Eu aos criollos fagolle de sempre, para facelo, que si. Mira, isto, por exemplo, queremos facer unha cabala que agora está en temporada, un xirelo así grande tamén, podémoslo arear, deixalo desde a mañá e pois cociñalo no micro, como se fora como se fora unha pot. Claro, e queda riquísimo. Vale. Tardamos nada, e se temos cousas que facer, dices, bueno, pois se chego a casa a 1:30 non pasa nada, porque ás 2:45 teño a comida feita. Porque o metes no microondas. Claro. Exacto. Canto tempo? Pois agora vamos dar 4 minutos. Vámoslo deixar uns 5 segundos de repouso e outros 4 minutos. Espera, vengo ao microondas. Vamos a ver, microondas. A ver, temos un crono para estrenar coas vosas caras. Vale. Que maravilla. Entón, canto tempo queres? Eu quero 4 minutos primeiro e 4 minutos despois. Que queres que che poña 4 ou 8? Quero 4 horas e 4 despois. Vale, podemos poñer o crono, por favor, de Begoña para que o vexa a xente na casa e nós tamén aquí. Aí está. Aí está o de Begoña, con 4 minutiños. Begoña, dalle aí, estás. 3, Vamos. 2, 1, vamos aí. Vamos a dar os 4 minutiños de Begoña. De Xulio, de momento, está ao 0. Vou no mirar a ver como vai Xulio. Veña, Begoña, tío teu. Xulio, que gusta o crono? Sí. Sí. A foto... Mira, a túa cara é preciosa, A foto é parecida a da comunión, salvo que a mesma cara de pan. Veña, como vas? Mira, eu teño aquí troceadas unhas verduriñas, vale? Un pouquiño de cebola, un pouquiño de Recordemos que o programa era de cociñar con microondas. Sí. Non con tixolas. Mira, isto podíase facer exactamente igual sin pasalo pola tixola. Pero ti eu dixes non quero que teña esa textura solo de verdura cocida que parece comida do hospital. Entón, desta maneira, simplemente salteando un pouquiño, xa temos outra cama, vale? Mira, esta vai ser a cama. Vamos a dar un saúdo á xente que nos ve desde os hospitais, Eso, un os saúdo centros para médicos, e ademais dos PACs de Galicia, que hai moita xente que nos ve, eh? Sí. Así que, agora dices que a comida está moi boa. A comida non é a máis rica, verdad? Non é máis rica porque é comida normalmente sin sal, con poucas grasas, con pouco tal. Porque non é comida que fagas ti. Se foras ti sería boísimo. No, quitámoslle todo o chiste. Vale. Bueno, entón, unha camiña de verduras. Un lomiño de salmón. Isto é como un paquete, non? Claro, vamos a facer un papillot. Botamos un pouquinho de sal. Un pouco de pimenta. De pimenta. E unha alegría de aceite de oliva. Moi ben. Un pouquinho só. Camiña de verduras. É unha receta moi salmón, saludable. aceite, sal
e un pouco de pimenta. E canto tempo precisas ti? Esta vai estar en 4 minutos, vai estar listo. En 4 está En feito. 4 minutos, pero a diferencia de Begoña, que moita xente non regula os microondas, é bueno utilizar a potencia máxima. Se queremos que se temos máis tempo, podemos poñer a media, darlle un poquinho máis de tempo, como vai facer ela. Vale, ela é potencia media, el potencia máxima. potencia máxima. Creo que temos que chamar á convidada. Pois veña. Mentras preparas o paquete. Veña, imos chamar, por favor, a Santa Nai de Begoña, que pase Marisol da Trepa. Un aplauso para ela. Hola, Marisol. Hola. Que tal, como estás? Moi ben. Estás ben? Moi ben, moi ben. Ben vida, Igualmente. Xa estás aficionando moito a vir por aquí, Me parece que sí. Demasiado. Demasiado, últimamente, incluso, Sí. Sobre todo dijo por ver a ela. O sea, verme a mí o a Xulio está ben, pero ver a ela todos os días. A todos, jolín. verdad, hombre. Vamos ver o que está facendo Xulio, porque está facendo uns paquetes moi interesantes. Moi ben, moi ben. Se parece este xa no microondas, Veña. e despois, con ese outro lomo, facemos outro paquetiño mentras. Ese paquete leva por debaixo a cama de verduras, leva Verduriñas, un lomo de salmón, un lomo de salmón, poquinho de sal, sal, aceite e pimenta. Ten moi boa e pinta. vamos dar. Vale. Por veña. salmón no microondas algunha vez. No, eu non sei facer. Pois é moi sinxelo, mira, Vamos ao microondas, veña, vamos. Vete. Ponte aquí con Xulio, Aquí. Ahora Vamos a ver. O botón máxico, Microondas. Poñémolo ao máximo. potencia máxima, E canto tempo queres? 4. 4 minutos. Vamos a dar 4 minutos a Xulio. A Begoña quedalle un minuto, como estades a ver nas pantallas na casa. Veña, Aí vai. Xulio, andando. Vamos ver do túa filla. Vamos ver. Sí. Sí, sí. Pasa, por favor, pasa. Gracias. Aí está. Hola, señor. Hola. Que tal? Moi ben. Así que cociña con microondas, A ver, se me enseñas. Jolín, Por eso eu viño, a ver se me enseñáis algo, porque en casa non me enseñan nada. Non teño tempo. De verdad, que justo dá ter unha filla como a ti, Non podías, Sí, a sendo verdad cociñeira, non podías enseñarlle 4 recetas a tua nai. Mira, creo que me viu máis cociñar ahora desde que estou aquí que Sí, nunca. É verdad, Xa. é verdad. No, sempre díala. Sí, é verdad. Sí. Na casa Begoña, cociñeira que cociña moi ben. Quedenche 20 Bueno. segundos da pescada, mira. 18, 17, 16... Moi ben. O da pota que é o acompañamento. O da pota é o acompañamento. Estou facendo unha salsiña verde que pode la levar ou non podría botar ou 10 non. segundos, estás 9, 8. Vamos Dache igual. a ver como... Sí, está ben a cousa. Abrímolo. Veña, ponte aí con bebo, A ver, vámoslo a abrir. Cociña con microondas Mira, no xa programa. casi está. A ver, son Vamos a 4 ver. minutos. 4 minutos. Ide para ali, que Quero se que vexa, sí. aí na casa. Xa cheira, Que se vexa na casa, pon na táboa aí. Pon na táboa. Mira, A ver, na está táboa, feita, Ves, xa Xa casi está, está. xa. Está feita, Faltanlle outro puntiño, vale? E despois vamos a botarlle a salsa, vamos rematala na salsa 30 segundiños. Bueno, entonces ahora os outros 4 minutos que querías para que Ahora deixámoslo reposar un pouco Vale. para que salga ese vapor, para que me quede máis jugosa. Bueno. Dicen eso, bueno. Estou alucinando, sí que queda feito. Queda moi feita, sí, sí. Caramba, que suerte, verdad? En 4 pouco minutos. tempo. Claro, viches? 4 minutos, repouso Jolín. e outros 4 minutos. Que pasada. Que sí. Salsiña verde por aquí. Salsiña verde. Por outro lado temos os de Xulio que estaba aí facendo ese salmón con esa cama de verduras. Marisol, eu Dígame, tencho que preguntar, dime. sei que é a tua filla, pero Eu espero que sea xusta. salmón ou arrímate aquí por si se enfada Begoña contigo. Ti arrímate aquí comigo. Salmón ou pescada? Cal das dúas? Pois a min pareceme mellor o do Xulio. Toma. Bueno, xa sabemos alguén que non vai herdar na familia de Marisol. Me parece que sí. Bueno, Marisol, moitas grazas por vir. Vamos. Vou te mandar ali á zona de sufridores, despois Vale, chamamos, vale. Veña, un Veña, aplauso, gracias, por favor, chao. un aplauso para Marisol da Trepa, que está con nós. Que maravilla. Sabes unha cousa, Xulio? Eu creo que podemos falar coa xente que cociña con microondas. Vale. Imos a Boiro. Lucía, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, cañotas. Como Hola, estás? boa tarde. Bueno, aquí mirando para ti, coxilevo toda a tarde. Vaya pasada. Bueno, Que deste hoxa a Juan e máis a Roberto, É que xa teño que estar 24 horas na televisión de Galicia. Se non me renta, é así. Lucía, a ver, contanos, ti traballas con microondas ou non? Cociñas? Mira, eu no microondas solo quento leite, fundo mantequilla, fundo queixo e fago palomitas. Mira, que Estou cousa- abrallada a hora de ver o que están facendo Begoña e Xulio. Que cousas dixen eu que se facían con microondas? Fundir queixo, leite Eso- e flocos de millo. Acabouse. Claro. Acabouse. Lucía, pues mira, ahora xa sabes facer pescada, salmón, eu vou vos aprender ahora a facer un biscoito nesta taza.
Bueno, ainda non sabe. Vais a ver Tamén un cando... biscoito, Vamos a caramba. aprender. Vais a ver cando acaba o programa, pero de momento non Mira, eu sabes. cando me pilla o toro, non teño nada para mandar as nenas o día seguinte por recreo, fago un destes en 3 minutos e xa teño o almorzo arreglado. Bueno, pois Lucía, estate moi Moi atenta. ben, moi ben. Estate moi atenta ao programa para descubrir como se fai ese biscoito e dinos cal das dúas recetas che gusta máis. Vale, moi ben, aquí estou, Pero escoitando e mirando. dime cal das dúas che gusta máis, a de Xulio ou a de Begoña. A ver, que a min o salmón, non sou moi amiga do salmón. Pero tes que facer amiga de... Teño que deixarte, Lucía. Lucía, non pasa nada. Non pasa nada. Xa gañará Xulio outro día. Veña, un bico grande. Chao. Hasta logo. Chao, Lucía. Chao. Vamos ao micro que che sonou a campá, claro. A ver, abre aí. Vámonos ver. A ver. Pois xa está. Xa está, dilo, tío, Mira, non vin ainda. sí. Sabes que Espera, está... tense que ver ali, na Pero casa. mira, Tira palo. sabes que está feito, o Sí. papilló, cando a bolsa, está así, hinchadiña. Como cos flocos de millo, que Entón, tamén ahora se sempre, hincha. outra cousa, sempre hai que ter cuidado agora Porque queima. de, ao abrilo, non se queimar. Vale. Pero, como vas ver, Bueno, o salmón pois sí que está feito. Vamos a dar un aplauso a Xuli. perfectamente cociñado, e mira, 4 minutiños e mira, ves, está jugosiño, Sí que se desloma. e deslómase, Bueno. as lasquiñas, Bueno, hoxe sí que estou sorprendido cos cociñeiros, teño que dicilo. É maravilloso. Oxe, estás con... Recendo moi ben, Hoxe, non? Hoxe sí, o resto dos días non. Recende moi ben, Que verdad? pasada, sí, cheira moi ben. Despois, se Cheira moi che ben. gusta máis pasado, pois podes dar 30 segundos máis. Un poquinho menos, 30 menos. Vamos a contar, mientras tanto, a Galicia cousiñas, señoras e señores, porque os primeiros microondas saíron á venda en 1947, pero non tiveron moito éxito. Sabedes por qué? Porque pesaban máis de 300 kilos. Eran tan grandes como unha neveira e custaban, a precios de agora actuais, sobre 40.000 euros. E sí, eran potentes e rápidos, só faltaba, máis que un forno, pero non conseguiron atopar o seu sitio nas nosas cociñas ata que pasaron unhas décadas. Aquí, en Galicia, apareceron primeiro nas películas, nas americanas, claro, onde iba a ser. E sí, parecía un invento do demo. Pero todos teñamos curiosidade. Cantar o leite en segundos, facer flocos de millo nun instante, parecía cousa do demo. Sei que tamén vale para moitas outras cousas, pero niso andamos, algo máis verdes. Por iso, hoxe exploramos as súas posibilidades. O resultado da nosa aventura de hoxe, en forma de receitas, estará, como sempre, en donde? Nas nosas redes sociais, @voltascoprato, e vai estar todo colgado, pendurado, para que flipedes cos microondas. Vamos con Begoña. Begoña. Por nada, eu xa estou rematando Que? a salsiña. Creo que tes algo no micro e Sí. non che queda tempo, Me queda tempo de que? 19 segundos de microondas. Pois xa estou. 19 segundos, Sí. Ti algunha vez, cando poso microondas, non te quedas así un pouco parvo mirando Sí, para ele? eu desde que tuve un neno... Eu quedo o sea, mirando poñelle, para ele. é que non é así. A ver, así. Así. Canta máis rápido. Canta máis rápido. Parece. Vamos ver, como está isto. Pescada de Begoña. Lista. Feita no microondas. 4 minutos dunha vez, repousou un pouquiño e outros 4 minutos. A ver, bueno. E xa nos está. Mira. Bueno, mira. Ves as lasquiñas? Sonou o tachán e eu teño que pedir un aplauso para Begoña Vázquez, claro. Como a recende, Guau. Dices, só lle botei un pouco de pimenta, un pouco de sal, un pouquiño de agua e un pouquiño de aceite. Que maravilla. Esa auga, que é un xugo, Que maravilla. vou usar para a salsiña. Ah. Vale. Vale. Eso- Esta é a salsa verde que estás a facer para... Exacto. A Para pescada. acompañar a pescada. Que se pode... A ver, leva un poquinho de guisante, unhas ceboletas, Sí, un sí. pouquiño de cebola e de allo. Nada máis. Sal, un pouquiño de fariña de millo. E mire, xa está. Collendo o corpiño. Isto Sabes simplemente que- para acompañar, Se queres poñerlle porllo, se non lle queres poñer... Atende, antes de marchar con Xulio. Pregunta, 50 euros en xogo. Que tipo de peixe cociña Begoña no microondas? Pescada. Sí, Sí. non era troita, non? Tú bichelle cara de truita? Eu non, pero o mellor era... Pois era pescada. Era pescada. 664-483-419, a voltas co prato, chamade, 50 euriños en xogo. Que tipo de peixe cociña Begoña no micro? E deixamos a Begoña coa pescada e picando aí ceboliño. Ceboliño, sí. E vamos con Xulio Mato. O home do salmón! E agora do biscoito. Ah, Mira, aquí teño. É un biscoito nunha taza, vale? sí, Mira, botei 4 culleradas rasas, así hai que axudarse con outra culler. vale.
Vale, 4 culleradas rasas de fariña. 4 culleradas de azúcar. Pero eso xa culleradas rasas ou como que? No, culleradas, o azúcar cae. Aí, vale, Sacúdese e non fai falta Vale, rasala, vale, vale? Pero esta vale. fai montaña. Vale, vale. E 2 de cacao en polvo, un cacao en polvo normal, vale? Vale. Por este outro lado teño un ovo batido. Pero o ovo batido todo, xema é clara, non todo? Sí, un ovo batido. O que é un ovo batido de toda a vida. Mira, e agora 3 culleradas de leite. Ajá. 2 e 3. Isto vai ser un biscoito, estás seguro? É super rico, mira, xa verás. 3 culleradas de aceite de girasol. 2 e 3. Bueno, eleva tamén media cullerada de postre de fermento químico, vale? Ah, vale mesturar todo. Claro, claro. Sí, que iba a ser por capas. No, como? Por capas. Esto fago as miñas fillas, hecho dixen. En serio? Home, a ti trátate como un fillo. Atención a boas e a voz de Galicia. A solución aos vosos tormentos. Cando ven un neto, unha neta, e avisa dunha hora pa outra, No, isto é dun minuto pa outro. nun minuto, solucionado, a voltas co prato, así de fácil, na televisión de Galicia, Fixade, isto é unha maravilla. Vale, e agora sacudimos así un poquinho o tenedor. Bueno. E xa temos a base do biscoito, Isto ves? en serio, vai ser un biscoito. Isto vamos a meter ahora 3 minutos. 3 minutos. Sí, 3 minutos. Necesito un crono, necesito un crono para ti. Vamos a poñer de momento, eu este microondas non estou acostumbrado a él. Claro. Vamos a dar 2,5, vai ser entre 2,5 e 3. Vale. Por 2,5 que non son o contador. Os 2,5, vamos a poñer 2,5, se pode ser, vale? Vamos a poñer, bueno, pon aí 30, o sea, 3 minutos, se poden ser 2,5, se non van 3. Danos igual. No, porque entón pode ser nos que se secar. Ah, vale, perdón. Entón, Vale. activamos. 2,5, aí está. Empeza, vamos alá. 2,5, Vamos a repartir cartiños, creo que imos a Ribeira. Antonio, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Bueno, estamos bien. A ver, Antonio, ti isto de cociñar con microondas, que tal o levas? Bueno, con microondas Se vou cociñar un ovo. O microondas... Cociñar un ovo. O microondas deixou no mundo. Quentar o leite e facer café, sí, pero do resto nada. Pois mira que pescada. Un ovo cocido na vida, non? No, no. No, a ti pásache como a min, sí. Eu... Se vou cocer un ovo, Antonio. Son da tua idea. Sí, vas facer un ovo. Vou facer un ovo. Ela está co seu ovo. Ela vai facer o seu ovo cocido no microondas, está co seu ovo na cabeza e ti estás cos 50 euros seguro entre cella e cella. Vamos alá. Que tipo de peixe cociña Begoña no microondas? Antonio. Sí, para mí que é pescada. Moi ben. Sí, ben. Dame un susto. Dame un susto. Antonio, tens que quedar agora vendo isto, porque vamos facer un ovo... Un ovo, mira. Un ovo no microondas. Vale. Estopa se o metes ca cáscara. O sea, hai que abrilo. Hai que abrilo. Moi ben. Aí. Bueno, pois Antonio, queda atento ao que facemos, vale? Un bico grande. Vamos a botar un poquinho de sal, así. Veña, chao, Nada Antonio. máis. Antonio se marchou. E así, un chisquiño de nada. Estamos Aí. atentos. E agora... Un pouco de sal, un pouco de aceite. E xa está. E agora vamos a poñer o ovo e vamos a poñer o fil. E vamos picar o fil como fixen antes. Bueno. E vamos a dar 15 segundos, repouso a 15 segundos. Antonio xa o despedín, pero creo que siga aí. Antonio! No, xa marchou. Espera que o quero picar ben, os vai explotar, vai explosionar. Está anotando isto. Sí, Eu fago así, pero con auga, ves? Bueno, vamos tamén con Begoña. Que contador queres? Quero Canto 15 segundos. 15 segundos, non máis? Sí, e depois outros 15. 15 e 15. Vamos ir probando, porque mesmo que Julio, eu controlo da miña casa. Que muller, Bueno, pues veña, 15 segundiños aí de Begoña Vázquez, a ver como lle quede. Podemos esperar aquí xa? Como queiras. Porque que vamos facer? Quero mirar para o microondas outra vez. A mí gústame mirar, Mira. Ves? E ves como ovo... igual vemos como Pero ovo podes se va. quedar, te decía que quedabas cego se mirabas pel. Que dixo? Decían, non mires para o microondas que quedar cego. Pois eu levo mirando para el toda a vida e non quedei cego. Xa está, Begoña, a ver, abre. Ainda non está, Ainda non está. No. Mira. Pero estáse facendo un Estáse pouco. poñendo xa blanquiño por aquí. Sí, a ver, queda quietiña aí, a ver se ven na casa. Isto é, un minuto... Julio! Un minuto temos que ir dando, 15, 15... Vou pasar, Vale. vou pasar para atrás, porque senón non nos podemos ver todos, Veña, aquí, vamos ver o de Xulio. Abre aí. 15 segundos o de Begoña. Vamos a deixar 15 segundiños máis. Están axustando o tempo. Xa estaba pensando no forno, que lle daba 10 minutos. Sí, iba a dar 10 minutos máis. Mira, ide axustando, vale? Mientras tanto, vamos falar, por favor, con a nai de Begoña. Vamos a dar un aplauso a Marisol, que está con nós, a Voltas co Prato. Hola, boas tardes. Hola. Boas tardes. Hola.
os tempos do microondas, Marisol? Verdad, hombre, xa era horas, xa era horas. Que sí, que sí. 2023. É sin saber o que... É sin sabelo, E ten unha filla cociñeira. Pero non me enseña. De verdade, Eu creo que non lle debía regalar nada por Reis nin polo seu cumpleanos, Non lle debería, non. Ou non darlle a mellora. Entendes? Darlle solo a lexítima e a la veña, arrancando. Non é verdad. Arrancando. Sí, tens razón. Seguro que che aparece o día antes de dar a herencia con microondas. Ese día sí que che aparece, verdad? Que te explica todo. Me parece que sí, Bueno, a ver, que che parecen as receitas que están? Moi ben, moi boas. Crees que vai estar ben? Moi boas, sí. Eso queres ti máis de salmón, Pois sí. Eres máis de salmón, Sí. Ti estás segura de que teu fillo non se chama Xulio? Non teño fillos. Por eso digo. Pero ela ao mellor chamase Teño Xulio. dúas fillas, pero non teño fillos, non. Tes dúas fillas? Sí. Non sabías. Unha máis grande que outra máis pequena. Dime, vai quedar todo co pequena. Non, vai quedar con todo. Bueno, Marisol, moitas gracias por vir. Chamámoste en 2 minutiños por probar, vale? Vale, perfecto, gracias. Un aplauso para Marisol da Trepa. Veña. A ver, Jules, como vai ese biscoito? Aí está. Ah, xa estás aquí? Sí. Oh! Aí está, mira. Ollo, atención, Mira. Galicia. Porque sí que saiu biscoito, mira. No, qué bonito, e botei ahora un poquinho de chocolate por riba. Por riba. O sacalo, que mira, para que se funda. Pero mira, ves como non baixa? Isto é unha pasada. Mira, Fixados. mira. Hola! Mira, no, mostro yo Galicia, Claro, que se vexa, no, para. Mira, fixados. Vámoslo ver, aí está, mira. En 3 minutos, porque... Mira, 3 minutos, Sí, os 10 segundos que lle iba a dar, ao final non lle dei. En 3 minutos, pois atención, Galicia. Canto tempo tardou Xulio en facer o seu biscoito no microondas? 3 minutos. Ningún nin dous. 3 minutos. Pregunta de concurso, 664... Incluso un poquinho menos, pero son 3 minutos. 664 4834 19. Que buscamos? Canto tempo? 3 minutos. Canto? 3. Son 50 euros, que non hai 3 calquera minutos. Moita atención. Chamade. Prova. Espera, no, voucho probar ahora, Así pero ten quentiño, que vir así Marisol. quentiño. Ten que vir Marisol. Por favor, levantamos a nai de Begoña, que veña a probar. Marisol da Trepa, un aplauso para ela. Ven por aquí, Marisol. Agánchate. Ven por aquí. Uy, ay, que te vas, que te pide. Ponte aí. Ay. Bueno, quen gañará? A filla ou Xulio? Xulio ou a filla? Ou Xulio. Vamos alá, por unha parte ou por unha banda temos ese salmón que fixo Xulio no microondas con biscoito de postre de sobremesa. Moi boa pinta, por Biscoito certo. de chocolate, cando queiras, Marisol, podes ir probando de Xulio. Vale. E por outra banda temos o de Begoña Vaz, da súa filla, que fixo pescada, fixo tamén un ovo no microondas, que canto lle levou no microondas? Tarda un minuto. Un minutiño. Hai que ir dándolle un repousiño de 15 segundos. Cada 15 segundos axustando máis ou menos. E queda listo, mira. Está probando Marisol. Velo. Aí o tes. Sí, mira como queda, ves? Vamos alá, repartir cartiños. Sonia do Carballiño, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Sonia, estás aí, sí. Que tal? Como estás? Pois moi ben. Moi ben, bueno, pois mira, por 50 euriños. Canto tempo de microondas levou facer o biscoito de Xulio? Digo chuevo. Sonia. Pois a verdade é que non me enterei porque facía ruido o teléfono, non me enterei. Para, tanche facendo xestos pola vida. Que? Douche 3 segundos para que o digas. Cantos minutos? Vale, Sonia, sinto. O próximo día será, sigue probando, vale? Vale, Veña, gracias. un bico, chao. Bueno. Vaya por Dios. Mas claro, non podemos deixar, No. Marisol da Trepa, despois de probar os 2 peixes que fixemos hoxe no microondas, 2 maravillas de receitas, de verdade. A verdad que está impresionante. Seguídenos nas redes sociais, Moi ben, moi probade a ben. facelo na casa porque dá gusto, o que fan estes 2 Moi ben, moi cociñeiros. ben. Imos alá. Marisol da Trepa, nai de Begoña. Quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Begoña, a súa filla! Begoña, a súa filla! Begoña, a súa filla! Ao final, señoras e señores, Queda
A cabra vai ao monte. Eso é así. Así que pode ser que Begoña reciba a mellora ou non. Isto non sabemos. O caso é que estaba bo, non? Estaba bo, moi bo. Estaba boísimo. Bueno, señoras, señores. Unha experiencia moi buena. Moitas gracias por vir. Xa sabedes que as receitas están no noso A Voltas co Prato, no noso Instagram. Nos vémonos mañán con máis receitas. Queden coa actualidade. Hora Galega. Chao.